Concentrados ás portas do Instituto de Poio, alumnado, familias e profesorado reclamaron este mediodía un orzamento específico para o ciclo medio de guía no medio natural. Non queren invertir no ciclo, van facer 4 novos ciclos, pero o noso non o queren financiar os centros onde tenemos que facer as prácticas, e se non facemos as prácticas o título non sirve de nada. Este ciclo leva aquí moitísimos anos, o que pasa é que inicialmente era somente dun ano, despois cambiou a outra normativa e empezaron a ser 2 anos. Aí foi onde empezou un pouco o problema porque aumentouse a carga horaria e a carga sobre todo de módulos con instalacións específicas. O centro non ten as instalacións de piscina, instalacións equinas que se precisan para impartir eses módulos e entón temos que alugalos. Este alugueiro de instalacións externas para as prácticas de actividades como hípica, piscina ou socorrismo, ademais da compra de material específico, eleva a conta de gastos ata uns 50.000 euros que a Dirección Xeral de FP se nega a financiar. Agora mesmo recibimos uns fondos como se fósemos un IES, pois como calquera outro do centro de Pontevedra ou da comarca que non tivese ciclo. E temos este ciclo que require pois uns gastos só de instalacións de 34.000 euros. Parte destes gastos están a cubrirse cos 90.000 euros de orzamento que o Instituto ten cada ano. O restante saíu dos aforros do centro, pero o colchón xa se rematou, polo que a negativa da Xunta a dotar de orzamento este ciclo pon en perigo a formación dos 44 alumnos matriculados. As prácticas queren que o profesorado haga trabajos de tarde con cursillos, con gafas virtuales tamén, o si no tendríamos que ir a outros centros, tendrían que ir a Silleda ou a Gondomar, los unificarían. As gafas virtuales non nos sirven de nada, hacer as prácticas de nado ou de escalada ou da hípica ou calquera práctica que teñamos que facer no medio ambiente non nos sirve de nada as gafas virtuales. Coa protesta desta mañá agardan conseguir que a Xunta de Galicia recapacite e sexa coherente cos anuncios de potenciar a FP a partires do vindeiro curso.